Entre outras cuestións, para evitar que a maioría dos negocios existentes na comarca se vexan abocados ao peche definitivo, dende a patronal ribeirense piden unha maior implicación por parte das administracións. Desde a asociación o que lle solicitamos é que se involucren máis principalmente no tema financiero, porque bueno, estamos vendo que desde a asociación determinadas entidades non nos teñen un tipo de interés fijo, porque unha entidade ten un 1,5%, outro en 2,75, outro en 3,75, entonces, bueno, desde a asociación reiteramos para que polo menos ese tipo de interés sea cero. Entonces, para poder acceder tamén a esas líneas de crédito, non tanta burocracia, que sean máis rápidas. Dende a entidade entenden tamén que a decisión do goberno de prohibir os despedimentos por causas económicas, técnicas de produción ou por forza maior provocará aínda maiores custes para as empresas, moitas das cales se verán forzadas ao peche ou non poder asumir os custes da crise. Tanto o comercio pequeno, autónomos, tanto a hostelería, temos máis o comercio, ten todos os produtos de principio de temporada, e claro, efectivamente os proveedores poden aplazar uns pagos, pero ao fin e ao cabo temos que facer efectivo eses pagos. Entonces, polo que en ese sentido estamos bastante agobiados porque non sabemos con moita incertidumbre, porque non sabemos como vai acabar isto.